competencia ou de algo que debía preocupar a propia Xunta de Galicia que o emprego en Galicia, non, porque vostede trasladou aquí que esa consellería se ocupa e se preocupa dos despedimentos. Pois a tenor dos datos de destrución de emprego en Galicia non parece que vostedes se preocupen e se ocupen demasiado, a verdade. E a tenor da destrucción de emprego industrial, nomeadamente, na Xunta de Galicia, dende que o goberno do Partido Popular chegou ao poder, pois non parece que excesivamente exista moita preocupación. Pero vostede non fixo ninguna valoración en que era o que se solicitaba en torno a eses despedimentos. E na iniciativa non se lle di a vostede que anulen vostedes directamente os despedimentos, sino que se pregunta que actuacións vai a proceder a realizar para propiciar esa anulación. Eu entendo que vostedes, si nos, que somos deputados e deputadas dun grupo parlamentar, temos capacidade de protestar e de manifestarnos ante os despedimentos insustos e de apoiar aos traballadores e traballadoras, canto máis unha administración. Eu non lle estou dicindo aquí que vostedes poidan anular, darlle un botón e anular os despedimentos. Agora ben, se vostedes, que son os que teñen a, deberán ter a preocupación en materia de emprego e os que teñen competencias, entenden que son totalmente incapaces para facer nada cando se está propiciando a destrucción de emprego nas empresas galegas, entón apaga e vámonos. É o que sucede case sempre, pero é que ademais son vostedes ou é o seu partido, o partido que sostén o goberno, os responsables da legislación vixente que permite este tipo de despedimentos. Eu dicía na miña intervención, é moi doado acollerse á legalidade vixente para dicir que non se pode facer absolutamente nada cando precisamente o que se está a facer é legislar para facilitar os despedimentos, os descolgues de convenios e a reducción ou a dos salarios e ao empeoramento das condicións laborais. Estamos falando dunhas condicións laborais como son nas empresas de telemarketing de explotación extrema cun salarios inferiores a 1000 euros, o debatimos no pasado pleno, por xornadas de 12 horas, por xornadas que en moitos casos non teñen descansos, non descansan a fin de semana, é dicir, unhas condicións que son absolutamente de explotación e polo tanto eu entendo que aí vostedes deberían ter algo que dicir. Claro, si vostede se rixe de las súas propias leis que sosteñen e fomentan a explotación e os despedimentos, obviamente está vostede dentro do marco legal vixente. E hai unha pregunta que quedou sen respostar, que eu lle solicito a resposta, que é a terceira, sobre as achegas económicas da Xunta de Galicia, tanto a esta empresa como a Movistar Telefónica. Quero lembrar, o dixen a mi intervención e remato xa, os contratos que ten a Xunta de Galicia con esta empresa. E vostedes saben perfectamente que existe a posibilidade de cláusulas neses contratos ou nos concursos para as empresas, pero vostedes negáronse e votaron tamén en contra en varias ocasións aquí a establecer cláusulas que impidan contratar con empresas explotadoras. Moitas gracias.